Bueno, vou ler un texto clásico, que é un texto de Cunqueiro, que é a introdución do libro As Crónicas do Sochantre. Casi empecé a aprender a ler con Cunqueiro e con estas e con esta é unha das obras que mellor recordo de sempre. Di así: Bretaña é unha terra moi apenedada pola banda do mar, na mentras por onde se apega a Francia ábrese en longas chairas, estreitas valiñas e ledos outeiros. É terra moi viciosa de camiños, porque nela, amén da xente da natural sobremundo, andan noados e moi alertantes pasaxeiros, xentes das soterradas alamedas, difuntos vespertinos, fantasmas, hostes cabaleiras, ánimas remitíndose de obrigas, as máis delas, xentes pasadas, as que algún apeta non deixa sosego. Léixanas os ventos e as noites polos innúmeros camiños, deica non quede delas máis que un alento frío. A imaxe derradeira que de Bretaña se apousa nun é a dunha vella alcendendo os candís de ferro dun calvario de pedra, nas aforas dunha murada vila, á hora de entre lusco e fusco. Choviña un algo. Pasa un vento asubiante que mata as febles luceciñas. A vella santíguase e reza un painoso pola alma do finado señor vizconde de Clement, que acaba de pasar a cabalo. Os vivos, en Bretaña, coñecen se os aires que corren son difuntos ou non, e quítanlle o sombreiro a unha brisa de maio, porque adubiñan que é a fermosa Ana de Combo quen pasa sorrindo por entre as ponlas verdes das abidueiras. Mozos hai que se enamoran dun aer. Dentro das vilas muradas, nos vellos pazos e castelos ameados, en Renés ou en Dinán, en Combo ou en Caradoc, os sonoros celtas conversan arredor do lume que se acendeu hai 2000 anos, contando da guerra no mar, das batallas de Hanover, dos pleitos de familia, dos namorados de noutrora. E as chamas que queiman o carballo viril e teste, nada poden contra estas memorias tan seuntes, de fíos que non se sabe de que novelo veñen, nin quen tece con eles. Polos camiños de Bretaña, vai a danza macabra empuxando ventos, e a máis pequena flor que nasce en abril, á beira dun camiño, non sabe se vai a ser levada ao cabelo dunha nena ou tripada polo pé dun esquelete que brinca dianteiro da hoste, guiando o paso que chaman lembrás, e é un intre de amor na gallarda.